A vella Catalín, por Carla Eltana. A nosa amiga Catalín vive nunha colmena na Gran Pradeira. Unha tarde de verán aburrida pensou que sería boa idea coñecer flores novas. Entonces foi a ver se encontraba unha flor bonita. Foi ao xardín a buscar unha flor para reconectar néctar. Encontrou unha moi bonita. Era a mellor de todas. Entonces veu unha nena e colleu a flor. A nosa amiga Catalín voltou triste á súa colmena. Fin, para Aitana e Carla. Custa canta 5. A historia da pedra humana, por Xiara Pereira Gueiteiro. Érase unha vez unha pedra moi triste porque quería ser humana. A pedra Luisa viaxara por todo o mundo e vira todo tipo de persoas, por iso lle gustan tanto. Un día coñeceu a David, enamoraron, pero... Para poder casar, David tiña que lanzar a Luisa ao fin do mundo e ila buscar. Ao final atopouna e casaron. Luisa non foi humana físicamente, pero si se sentiu por dentro humana. Fin! Por Xiana Pereira Gueiteiro. Cortacontas 5. Cortacontas número 5. A min non me comas. Autor David Fuentes Diegues. Mateo caía co sono. Antes de ir á cama, deulle un bico de boas noites a súa nai. Ao Pimpín, así lle chamaba o seu irmán Gustavo, a Rufo, o seu can, e, arrastrando os pés, marchou para o seu cuarto. Non tiña forza nin para poñer o pixama. Abrazado ao seu osiño quedou dormido. Era unha noite sen lúa. O reloxo daba a 1. De pronto, Mateo espertou asustado. Escoitara un ruído detrás da porta, onde estaban colgados os abrigos. Mirou cara alí, pero só viu unha sombra. Abriu moitos ollos sen pestanexar e a sombra transformouse nun monstro! Dicindo con voz de ultratumba: son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello. Teño moita fame e voute comer. Non, non, a min non me comas. Come o meu osiño, que está máis brandiño. O monstro abriu a súa enorme boca e tragouno enteiro. Despois arrotou: uá! Entón Mateo chamou polo seu can, Rufo, e díxolle: se durmes comigo, mañá dareiche o xamón do meu bocadillo. E así foi. Cando o reloxo daba as 2, volve entrar o monstro terrible e vermello, dicindo: teño moita fame e voute comer. Non, a min non me comas. Come o meu can, que está máis gordiño. O monstro vermello abriu a súa enorme boca e tragouno enteiro. Despois arrotou: uá!
Esta vez Mateo chamou polo Pimpín. Gus, dixo baixiño, queres dormir comigo? Se o fas, mañá xogarei contigo todo o día. E Gus, todo contento, meteuse con el na cama. Daban as 3 e o monstro terrible volveu entrar. Teño moita fame e voute comer. Non, non, a min non me comas, come o meu irmán, que está máis rico. Escapouselle sen querer. O monstro non o pensou, abriu a boca e tragouno. Despois arrotou. Uaa! Mateo estaba asustado. Tiña moitísimo sono e coa voz entrecortada berrou: Mamá! Que che pasa, Mateo? Teño medo, detrás da porta hai un monstro que me quere comer. Acouga, Mateo, dormirei contigo, pero os monstros non existen. Eran as 4 e o monstro vermello volve dicindo: teño moita fame e voute comer. Outra vez? Non, non e non, berrou a pleno pulmón. A min non me comes e a miña nai tampouco. Non che teño medo, non es terrible, es un porcallón. Devólveme agora mesmo a toda a miña familia. Co medo, o monstro abriu a súa enorme boca e foi devolvendo un a un a todos os que comera e chorando desapareceu. Todos se abrazaron e felicitaron a Mateo por ser tan valente. Fin! Conto feito por David Fuentes Diegues. Curtacontos 5! Curtacontos 5! Curtacontos 5! A vida dun castiñeiro, por Nuria Villanueva Cortizo. Un castiñeiro nace dunha castaña, vai crecendo ata facerse grande. Esta é a vida dun castiñeiro adulto. En primavera aparecenlle follas e ten algunha que outra candea. En verán está repleto de candeas, que moi pronto se transformarán en ourizos. En outono comezan a caerlle as follas, que tamén cambian de cor. Aparecen os ourizos que conteñen as castañas. En inverno acaban de caer as follas e pódese dicir que o castiñeiro se vai a dormir ata a primavera seguinte. Se queredes axudar os castiñeiros e as demais árbores a vivir, non contaminedes. Fin! Por Nuria Villanueva Cortizo. Curtacontos 5! Curtacontos 5! Curtacontos 5! Abeja. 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 Fil. Bábala. Curtacontos 5! Curtacontos 5! Curtacontos 5! 5! Amores de gato e rato. Autor David Fuentes Diegues. Escritor David Fuentes Diegues. Ilustrador David Fuentes Diegues. Había unha vez nun pazo afastado reunión de animais e baile rachado. Xuntáranse todos naquela gran festa. Trouxeran regueifas e máis unha orquestra. Tocaba a trompeta o burro Ramón,
movendo as orellas con animación. A vaca ciriaca dáballe o tambor e o galo cantaba con aires de actor. Todo era alegría, todo diversión. Pasaba no bomba naquela reunión. Mais quen se aburría era o gato Gota, parente lonxano do gato con botas. Non lle gustaba o baile e andaba a cavilar en como podería algún rato pillar. E mira ti por onde o que foi pasar. Por favor, don gato, non quere bailar? E quen lle falaba, pois era Donato, o máis pillabán de todos os ratos. Como non, amigo? Dixo o gato Gota, que non pare a festa, bailemos a xota. Os dous de ganchete uníronse á rolda, soaron as palmas con gran cerimonia. Mira que era parvo, non se decataba, e o pícaro rato a trampa lle armaba. Deixouse levar con moito teatro por darlle confianza ao paspán do gato. Polos meus bigotes, o é o que che pido, que morro de amor e perdo o sentido. Mellor no tellado, que dá máis o sol, é un sitio apropiado para iso do amor. Non sei que che diga, o mesmo me ten, o que ti me digas para min é lei. Na máis que pisaron as primeiras tellas, o can Pirillán fincoulle unha orella. Esfragouse Gota, cazador cazado, igual que un fardelo desde o tellado. Menos mal que os gatos teñen 7 vidas e puido curar todas as feridas, pero nunca máis tivo a tentación de cazar un rato finxíndolle amor. Fin? Curtacontos 5. ¡Curtacontos 5! ¡Curtacontos 5! ¡Curtacontos 5! ¡Curtacontos 5! ¡Curtacontos 5!